A Deputación de Pontevedra iniciou na comarca de Caldas unha xira polas bisbarras da provincia para facer balance dos investimentos do seu primeiro plan extra. Dende Moraña, o presidente apuntou que este é moito máis que un simple plan de investimentos. É un proxecto común, un proxecto de provincia, un proxecto no que os concellos puxestes as ideas e nós, a Deputación, puxamos os recursos. Na comarca de Caldas, a Deputación, a través do plan extra, mobilizou 4,5 millóns de euros. Mobilizamos nos 7 concellos da comarca de Caldas 4,5 millóns de euros dos cales. A Deputación vai a chegar 3,85 millóns de euros. Fondos que permitiron impulsar proxectos estratégicos en todos os municipios. No caso do Concello Anfitrión, un proxecto de posta a punto da Carballeira de Santa Lucía. A contorna da nosa Carballeira, o que é a humanización da Rúa 5, unha rúa pois céntrica, emblemática aquí no noso concello. Con fondos do plan extra, en Cuntis construirase unha nova piscina, en Portas estáse arranxando a escola de música e en Pontecesures están a mellorar a rúa Carlos Maside. Vamos facer unha intervención de mellora dunha das principais rúas de Pontecesures que, presentaba un aspecto moi deteriorado, pese a ser unha zona altamente poboada. Vamos a arreglar unha escola de música que estaba do ano 1947, estaba bastante maliña. Era unha demanda veciñal. No caso de Cuntis, o mesmo, que os demais concellos permita a inyección de proxectos que non serían posibles sin a financiación extra da Diputación e neste caso, pois, será a construcción dunha nova piscina municipal no lugar de campo. En Caldas tamén en marcha un proxecto de humanización, mentres que en Catoira se aposta pola recuperación do Camiño Real. En Valga, os fondos do plan extra destínanse pro acondicionamento da contorna de Porto Piñeiro. O que estamos destinando é a rehumanización de todo o campo da Torre, de todo o entorno da capela de San Roque, ca Rúa San Roque tamén. Vimos unir o que é o Concello de Vilagarcía, o termo municipal do Concello de Vilagarcía, co centro de Catoira a través do Camiño Real, que é algo maravilloso. A obra grande, que é unha parte da obra grande que temos emprendido, é a lagoa esta de Porto Piñeiro, unha zona lúdico-recreativa. Proxectos da primeira convocatoria coa vista posta xa na segunda edición do Plan Extra. Unha segunda convocatoria do segundo Plan Extra dotado novamente de 35 millóns de euros e volveu ser un éxito de concurrencia, onde presentaron proxectos os 59 concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. A Deputación está a valorar xa os proxectos presentados polos concellos. No caso dos desta comarca, Moraña presentou unha proposta para a mellora dos espazos públicos no Buelo e a creación dunha senda peonil ata a rúa número 7. En Caldas, a mellora da mobilidade na contorna da Capela de San Roque. En Catoira, a segunda fase da recuperación do Camiño Real. En Cuntis, unha intervención de mellora da mobilidade. En Pontecesures, unha humanización en San Xulián de Requeixo. En Portas, a modernización das infraestructuras en Porta do Conde. E en Valga, en Porto Piñeiro, dotación de equipamentos.